invertir e dedicar o tempo e os recursos públicos ás emerxencias é algo rendible. Eu digo porque ás veces non nos damos conta hasta que realmente son necesarios medios de emerxencia do necesarios que son. E como son sempre, o que hai que terlos é preparados, hai que ter xente preparada, xente formada, os medios axeitados, e hai sitios onde isto se nota máis que en outros. E aquí creo que se nota como en poucos sitios en toda Galicia e probablemente en toda España. E por iso é a capital das emerxencias, por iso se instalou aquí no seu día a Academia Galega de Seguridade Pública e por iso decidimos traer aquí o que vai ser, creo que, cando o ano que ven, durante o ano que ven, entre completamente en funcionamento, un centro de referencia de xestión das emerxencias en toda España, sen dúbida. Por o edificio, polos medios, pola tecnoloxía que ali vai haber, polos profesionais que van estar, en definitiva, porque entre todos van a, xa digo, consolidar, non convertir, porque xa o era, pero sí consolidar a Estrada como centro de emerxencias de toda Galicia.